é un pequeno texto de Víctor Freixanes, e únicamente porque Freixanes foi o meu primeiro mestre formal do galego, cando eu facía xa tamén moitos anos o curso de iniciación ao galego. E despois de procurar, atopei un anaco que ven ao pelo no momento no que estamos. É do clásico Unha dúcia de galegos e é unha entrevista que fai ao final. Leo únicamente un par de parágrafos. Pregúntalle Freixanes: e cal é a misión social do artista? Por exemplo, salvar ao traverso da súa obra a personalidade dun pobo, a súa riqueza espiritual e histórica. Isto non se pode facer de costas á realidade, naturalmente. A política exércese tamén na opinión independente, aunque sexa molesta. Exércese igualmente no comentario periodístico ou na denuncia moral. Sabes, Carlos, eres un liberal, e xa sabes que o liberalismo está superado, non se leva. Pois peor para min. Pero non o sei. Eu definiríame como un ser tolerante con aquelos que o son tamén. Nunca a sociedade foi tan intolerante como hoxe, e falo da sociedade galega tamén. Todo o mundo coida ter a verdade no peto. Eu, xa o digo desde agora, non teño ningunha verdade. Eu teño o confusionismo que temos todos, e que non sexa confuso posiblemente sexa un dogmático. Non me interesan os dogmatismos, desconfío deles. E cando escribes, falo cunha conciencia política. Sí, escribo cunha clara conciencia política frente ao castelán, que é a lingua imposta. Isto teño moi claro. O bilingüismo non o acepto. Ao máis podo disculpalo, e non sempre. Aínda non atopei a ninguén que me poidera demostrar que o bilingüismo é politicamente válido. A lingua dos galegos é o galego, e eu, desde o meu oficio de escritor, estou a defender esa lingua con todas as miñas forzas e todos os meus coñecementos. A entrevista, xa adiviñastes, era a Carlos Casares, autor da Galiña Azul.